Durante estes 21 días coñecimos un montón de palabras fermosas. Aproveitando as nosas clases de lingua galega, estamos estudando os tipos de palabras. Palabras que usamos no noso día a día e que teñen un encanto especial. Decidimos analizar e buscar o significado de cada unha delas. Mirade. Treboada é substantivo común femenino singular. Choiva moi forte e repentina, que dura pouco. Aloumiño é substantivo masculino singular. Significa caricia, mimo, xesto, cariñoso. Lusco-fusco, substantivo masculino singular. Significa ese precioso momento tras o atardecer, no que a luz do ceo se vai volvendo tenue e se relevan no ceo as cores máis fermosas. Enxebre, adxectivo masculino singular, significa auténtico e tradicional. Toxo é un substantivo masculino e singular. É un arbusto espinoso. Está especialmente en Galicia. O nome científico é Ulex europaeus, Ulex gallii e Ulex minor. Úsase para facer medicina. Aperta é substantivo femenino singular e vén do verbo abrazar. Agarimo é un substantivo masculino singular. Significa sentimento de amizade e ternura que se manifesta cara a alguén. Bolboreta, substantivo femenino singular, é un insecto. Bico, substantivo masculino singular. É acto de primeiros beixos contra unha persoa ou obxecto, como mostra de amor, afecto, saúde ou reverencia.